tardes a todas e a todos. No nome da Executiva do Consello de Cultura Galega, para mí é unha honra inaugurar, hoxe presentar, mellor dito, esta xornada sobre xestión cultural do sector público, actividade administrativa de fomento. Trátase dun paso máis na colaboración que temos encetado dende hai pouco de maneira moi frutífera coa Asociación Profesional de Letrados da Xunta de Galicia, do que especialmente unha institución como esta se alegra porque tratar da cultura require tamén coñecer, digamos, os arillos da administración, saber como son os mecanismos de contratación, coñecer igualmente como dirixirse a administración e aproveitar todas as posibilidades e recursos. E, por tanto, por iso, cando chegou esta proposta, así nos puxemos de acordo nesta actividade, unha das primeiras actividades, a segunda, se non estou eu errado, que agardamos que sigan moitos máis. Por tanto, dice que para nós é unha honra, como Consello da Cultura, precisamente a nosa función é esa, potenciar sinerxias, colaboracións entre os diversos eidos do saber, xa que o conceito de cultura é realmente moi amplo. Sen máis, doi a palabra ao presidente da Asociación Profesional de Letrados da Xunta de Galicia, don Manuel Fortes. Pois moitas gracias. Nada, pola miña parte, simplemente darlle as gracias ao señor vicepresidente, tamén á presidenta e a toda a institución pola súa acollida no Consello da Cultura. A verdade é que é un orgullo, unha honra para a Asociación Profesional poder colaborar con esta institución e, como dio o vicepresidente, esperemos que non só se limite a este tipo de conferencias, senón tamén pois calquera outra iniciativa ou idea que poida xurdir por parte do Consello sempre será ben acollida por parte da asociación. Simplemente quería facer unha pequena presentación do que é a escala de letrados da Xunta de Galicia, porque consideramos dende a asociación que é unha escala bastante descoñecida incluso para no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia. Simplemente decir que somos persoal funcionario que despois dunha longa oposición de moito estudio, pois dedicámonos ao asesoramento en dereito da Comunidade Autónoma de Galicia, do seu sector público, e tamén ao asesoramento e a representación e defensa en suízo, non só en órganos jurisdiccionais, senón tamén en órganos administrativos ou arbitrais. Pois contamos con persoal, contamos dentro das nosas filas con xente que ten os coñecementos para impartir este tipo de actividades. Entre eles, a miña compañeira Isabel Novo Castro, que personalmente considero que non é que sexa unha persona idónea para impartir este curso de actividade administrativa de fomento, senón que é a persoa perfecta porque é a letrada asesora da Consellería da Cultura. Entonces, dende aquí, lle dou personalmente as gracias non só por iso, senón tamén porque este curso nun primeiro momento iba a ser impartido por outro compañeiro, José Luis Benedito, que tivo un problema familiar esta semana e non va poder asistir. Isabel vai asumir a impartición de todo o curso. Entonces, dende aquí, darlle as gracias e reiterar as gracias a toda a institución do Consello da Cultura Galega, porque realmente é unha honra poder estar aquí e continuar aquí. Así que moitas grazas. Moi ben, pois con isto fica inaugurada as xornadas e deixámonos na compañía da licenciada Isabel Novo Castro. Cando queiras, Isabel, o estrado é teu. Primeiro na primeira, nas subvencións. Sí, cando pase unha hora. Sí, non? É dicir, sobre as 5:45 quedáramos. Vale, perfecto.
Bueno, boas tardes a todos. Escoitadesme ben, verdade? Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer, xa o fixo o meu compañeiro, o meu presidente, Manuel Fortes, pero quero agradecer ao Consello da Cultura Galega que tomase en conta esta iniciativa, porque este curso ten por obxecto, como tamén o que se impartiu hai 15 días sobre contratación administrativa, ten por obxecto achegar dous mundos que falan idiomas diferentes, pero que están obrigados a entenderse, que é o mundo xurídico e o mundo cultural. Estamos aquí porque creo que, bueno, eu desde a Consellería de Cultura moitas veces teño a sensación de que o mundo cultural nos ve como unha especie de burócratas, non? Que temos demasiadas exixencias e, bueno, pues quero transmitir que non é así, senón que temos unha normativa que é bastante ríxida, que é moi pouco flexible e que nos obriga en moitísimas ocasións a facer inxeniería xurídica. Moitos dos que estades aquí, que sois xestores, tedes que facer tamén enxeniería de xestión para encaixar as materias do mundo cultural no ámbito do sector público. Entón, vamos a falar, se vos parece ver, desde un punto de vista práctico, das problemáticas que existen. E hoxe estamos para falar fundamentalmente do ámbito do fomento do sector cultural. Todos sabemos que estamos nun momento que despois da crise provocada pola COVID-19, donde pois o sector cultural foi un dos sectores, desde logo, máis afectados e tamén estamos nun momento no que se está tratando de fomentar todo o sector cultural. Mesmo existe, pois como sabedes, ese Real Decreto 17/2020 que ten por obxecto por reactivar novamente todo o sector cultural. Pero todas estas palabras, todos estos decretos, estas normas, esta palabrería que realmente existe sobre o fomento do sector cultural, segue a contar con unha estrutura que é moi ríxida desde o punto de vista do dereito. De acordo? Entón, vamos a tratar de analizar cales son as problemáticas e cales son os mecanismos para solventar os problemas que podemos atopar. Ben, a primeira parte, a que xa inicialmente iba a impartir eu, fala da figura das subvencións e trata de diferenciarla de outras figuras xurídicas que son afíns. Porque, o veremos hoxe, esta tarde, en moitísimas ocasións tratase de utilizar a figura da subvención para encubrir outras figuras xurídicas e, en versa, hai outras figuras xurídicas que se utilizan para enmascarar a figura da subvención. Entón, temos que ver, cando estamos en presencia dunhas figuras de outras, as problemáticas e as exigencias que ten cada unha delas, as consecuencias que a súa utilización vai a supor e como se van a tramitar. Imos a falar das máis importantes, pero o primeiro que quero comentar é que calquera actividade administrativa, calquera clasificación de actividade administrativa que se faga, abarca, por suposto, a actividade de contratación, pero abarca, sobre todo, a actividade administrativa de fomento. Que é iso da actividade administrativa de fomento? Que é fomentar? Pois é un mecanismo para satisfacer de xeito indirecto necesidades públicas. E vanse satisfacer de xeito indirecto porque se van a lograr esas necesidades públicas, esos intereses públicos, vanse satisfacer a través de actividades que se están desenvolvendo, xa sexa por unha persoa pública ou por unha persoa privada. É dicir, co gallo de actividades públicas ou privadas vaise tratar de lograr de xeito indirecto a satisfacción de necesidades públicas. Iso é que a actividade administrativa de fomento. A súa vez pode ser positiva ou pode ser negativa. É positiva se o que se pretende por parte da administración pública é impulsar o desenvolvemento de accións que sexan de interese público. É negativa cando que se pretende prohibir condutas ou remover obstáculos para conseguir que se desenvolvan ese tipo de actividades. De acordo? Seguidesme? Ben. Isto xa nos permite sinalar que, xa vou adiantar, que a subvención é unha actividade administrativa de fomento positiva. Vale? Porque o que se vai a promover coa concesión de axudas é que se realicen determinadas actividades. Ben, pero ao mesmo tempo, dentro da actividade administrativa de fomento positiva, existen distintos tipos de actividades. A honorífica, por exemplo, cando lle concedemos a alguén un premio por méritos, o honorífico, sempre que el non nos solicitase. Entón, aí falamos dunha actividade administrativa de fomento positiva honorífica. Logo están os chamados auxilios indirectos, que son as exencións fiscais e tributarias, por exemplo. E logo está a actividade administrativa de fomento financeira. Aí é onde caixa a subvención. E aí encaixan tamén os créditos, os avais, que pode dar o Estado, que poden dar as administracións públicas, encaixa tamén os premios cando se refiren a unha característica subxectiva daquel que os solicita. De acordo? Entón, xa temos claro que a subvención é unha actividade administrativa de fomento positiva e financeira. Sabendo isto, pois temos que sinalar, estou un pouco lonxe, non vexo nada, estou me facendo maior, de verdade. Ben,
que a definición da subvención desde un punto de vista positivo, é dicir, que é o que é unha subvención, atopámola tanto na lei estatal como na lei autonómica. E a definición é unha definición moi completa que imos tratar de desmenuzar para que vexamos cales son as características que ten que ter unha subvención. A subvención, en primeiro lugar, é unha disposición de carácter monetario. Isto, agora analizaremos, xa nos vai a permitir excluir outro tipo de entregas que non teñan carácter monetario. Feita por unha administración pública ou unha entidade dependente da administración pública, isto de que non se fale de entidade de dereito público, de entidade de dereito privado tamén é importante, esa disposición faise monetaria a favor dunha persoa física ou xurídica, pública ou privada, e co gallo da realización por parte desa persoa dunha actividade, da presentación dun proxecto, da adopción dun comportamento singular. E, ademais, ese suxeito, ese beneficiario desa axuda, vai a ter que cumprir determinadas obrigas de tipo material e formal que se lle impoñan. E, ademais, van a ser actuacións que van a estar destinadas a satisfacer sempre unha utilidade pública, un interese social ou a bien a promover unha finalidade de carácter público. Ben, entonces, do sinalado nesa disposición, o que vemos é que a subvención, en primeiro lugar, é unha disposición monetaria. Quedan fora as chamadas axudas en especie, que tanto a normativa estatal como tamén a nosa normativa levan a normativa en materia de patrimonio, xa sexa patrimonio das administracións públicas, é dicir, a lei de patrimonio das administracións públicas estatal 33/2003 como a nosa lei 5/2011 de patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia. Por que? Pois imaginamos que eu entrego bens que pertenecen á administración pública, que son bens patrimoniais. Se son bens de dominio público e non patrimoniais, teria que desafectalos previamente. Se son bens patrimoniais e vou establecer algún tipo de gravamen ou disposición sobre eles, teño que axuxeitarme á Lei de Patrimonio da Comunidade Autónoma. De acordo? Por iso quedan fora do que sería o concepto de subvención. A Lei estatal establece unha excepción que se refire a aqueles bens que son adquiridos por a Administración de Estado para entregarlos directamente a terceiros, é dicir, que non van a ingresar no seu patrimonio. Sin embargo, isto non se recolle nin na nosa normativa, nin na de outras comunidades autónomas. Por qué? Porque non só encaixamos o ben a través da legislación de contratos mediante suministros, o ben, no seu caso, pola propia lei de patrimonio. Primeiro ingresamos no noso patrimonio e logo dispoñemos del. Bueno. En segundo lugar, a subvención non pode supor unha contraprestación. E ollo que non podemos confundir que non teña contraprestación con que sexa gratuita. A subvención non é en sí mesmo gratuita, porque dou unha entrega, dou cartos, pero douchos para que fagas algo. Estou che poñendo unha condición. Por lo tanto, máis que falar de liberalidade na subvención, o que temos que falar é que non é devolutiva. É dicir, a cantidade dineraria non me vai a devolver, non me vai devolver os cartos, pero vai ter que cumprir unha condición, tal e como agora veremos. Vai ter que facer unha determinada actividade. Ben, isto permite diferenciar, por exemplo, da figura dos créditos ou, por exemplo, das figuras dos avais. Ben, e a subvención está afectada, decíamos, a unha actividade. A palabra subvención ven do latín subvenire, que significa axudar a algo. E a que subvención ten por obxecto satisfacer, como decíamos, unha utilidade pública, un interese social, co gallo da realización dunha actividade. Por lo tanto, está afectada ao desenvolvemento desa actividade. E isto vai exixir que primeiro teñamos que definir que é utilidade pública, que é o que é interese social antes de conceder unha axuda, é dicir, que teñamos que motivar esas axudas, porque están, como decimos, sempre afectadas ao desenvolvemento dunha actuación, dunha actividade. Ben, hai unha serie de límites para poder conceder a subvención. Temos que ver a competencia do ente que outorga esa axuda, se pode outorgar ou non, se ten a suficiencia de crédito ou non, se se cumplen criterios de igualdade, se as pautas son claras ou non son claras. Logo tedes aí, ao final, unha serie de figuras que aparecen excluídas do concepto de subvención, pero ímolas ver ao final. Basicamente, se refire a prestacións de carácter social e indemnizatorias. Ben, pero o que íamos a ver esta tarde, o central desta tarde, é diferenciar a subvención de outras figuras xurídicas que decíamos que se utilizan en moitísimas ocasións para encubrir subvencións e a inversa. É dicir, imos estudiar o concepto negativo de subvención, o que non é subvención.
E tal é a autorización destas figuras que o propio legislador, tanto estatal como autonómico, sabe da súa existencia. E por eso, na Lei de Subvencións se establece que, con independencia da denominación que lle den as partes, calquer negocio xurídico que celebren estas e que pola súa natureza xurídica sea unha subvención, vai a estar sometida ao réximen previsto na Lei de Subvencións, con independencia do nome que lle deamos. Entón, a continuación, vamos a pasar a falar das figuras xurídicas que son máis habituais na práctica. A primeira delas é unha figura xurídica que para min está desaparecida, aínda que isto é cuestionable. Son as chamadas doazóns modais. Que son isto das doazóns modais? Bueno, se as escoitades algunha vez. A figura dos doazóns modais ven dada como consecuencia do establecemento do ámbito da aplicación tanto da lei autonómica como da lei estatal. Que di a nosa lei de subvencións? A nosa lei de subvencións di que é aplicable ás administracións públicas e ás entidades de dereito público, e tamén falaba das sociedades do artículo 22b da Lei de Réxime Financeiro Orzamentario. Este artículo xa foi derogado por a Fasga no seu momento, polo tanto, quere dicir que somente é aplicable ás administracións públicas e ás entidades de dereito público. E que acontece cas outras dúas entidades que son de dereito privado, coas sociedades e coas fundacións do sector público? Porque elas sí que otorgan cantidades de diñeiro. Que é o que otorgan se non otorgan donacións? Ben, hai que decir que a lei respecto a este tipo de entidades o que nos di é que están suxeitas aos principios de publicidade e de xestión, pero non nos di nada máis. É dicir, entón, que son? A que están suxeitas este tipo de entidades? Ben, a lei estatal non di isto, non di o mesmo que a lei autonómica. O que di a lei estatal é que se aplica ás administracións públicas e ás entidades de dereito público, pero só cando exerciten potestades administrativas. É dicir, todavía pon un límite máis, cando se exercitan potestades administrativas. Ben, no momento en que se estaba a tramitar a Lei de Subvencións Estatal, isto foi analizado polo Consello de Estado. E o Consello de Estado pois non vía ben que se mencionase o que se vinculase a concesión de axudas o desenvolvemento de potestades administrativas, porque o certo que a potestade subvencional xa é de por sí mesmo unha potestade administrativa. Por lo tanto, sempre tería que estar suxeita á Lei de Subvencións. Ben, parece que o que pretendía o legislador estatal era establecer esta norma especialmente pensando nunha tipoloxía de entes que eran as entidades públicas empresariais, que soamente actuaban suxeitas a dereito público cando exercían potestades administrativas. De acordo? Entón, realmente, hoxe en día, se partimos das teorías do Consello de Estado, a lei autonómica e a lei estatal veñen a decir o mesmo. Aplícanse ás administracións públicas e ás entidades de dereito público. Que pasa coas entidades de dereito privado? Bueno, pois miren, se non se aplica o dereito público e están suxeitas a dereito privado, temos que buscar unha figura dentro do dereito privado que se pareza a unha subvención. E esa figura dentro do ámbito do dereito privado que se pareza a unha subvención, cale? A donación, que está recollida no artigo 218, pero non unha donación simple, unha donación con carga. Por exemplo, pois a que pode establecer un pai cando lle deixa un ben a un fillo a cambio do que o coide. Ten unha carga, é unha donación con carga ou modal. Vale? Claro, por que digo que para nós esta figura está hoxe en día desaparecida? Bueno, pois está desaparecida por isto que tiñades no último parágrafo desta diapositiva, e é o artigo 2 da Lei 39/2015. Porque esta lei que regula o réxime xurídico, que regula o procedimento administrativo común, establece dentro do seu ámbito de aplicación a súa aplicación non soamente ás administracións públicas, non soamente ás entidades de dereito público, senón tamén ás entidades de dereito privado cando exercitan potestades administrativas. E acabo de sinalar que o Consello de Estado, estou de acordo e todo o mundo está de acordo, considera que a actividade subvencional é sempre o desenvolvemento dunha potestade administrativa de fomento. Se isto é así, están suxeitas a Lei 39/2015 e cando exercitan potestades administrativas, están suxeitas a un procedimento administrativo. E o procedimento previsto na Lei de Subvencións é certo que non é o da Lei 39, pero é un procedimento administrativo. O problema da Lei 39 é que sigue plantexando dúbidas. Home, pois que non modificou a Lei da Xurisdicción Contencioso Administrativa. E, polo tanto, sigue estando residenciada calquera cuestión que afecte a este tipo de entidades na xurisdicción civil. O cal supón, pois hai unha especie de dicotomía. Que acontece na práctica? Xa hai moitísimos anos que vimos suxeitando tanto as fundacións como as sociedades prácticamente as normativa completa de subvencións, polo menos no ámbito da comunidade autónoma.
É dicir, que para nós están otorgando auténticas axudas. Sen embargo, hai unha serie de límites que sí é importante sinalar respecto das mesmas. Primeiro, non poden estas entidades facer unha duplicidade de axudas respecto da administración pública da que depende. Isto tamén acontece cas de dereito público. Quere dicir que non pode existir unha mesma liña subvencional por parte do que sería a administración pública e unha das entidades das que depende. Sobre todo cando o réxime xurídico desas entidades é diferente. De acordo? É máis laxo, por exemplo, dunha fundación que dunha sociedade. Entón, non ten sentido que unha liña subvencional que pode ser propia do ente matriz se vai a residenciar só e exclusivamente nestes entes ou exista unha duplicidade para facer un réxime xurídico que se sea máis liviano. Seguidesme. Isto é único, bueno, pois, que plantexa esta figura que para mí hoxe día queda prácticamente reducida porque na práctica están otorgando auténticas axudas. Sí. Na práctica, por exemplo, unha sociedade anónima e unha sociedade mercantil pública, como poida ser... A sociedade anónima de xestión do Plan Xacobeo, por exemplo. Exactamente, pois como é a propia xestión do Xacobeo, quero dicir, cando diz que na práctica, por lo menos no ámbito da comunidade, enténdese que está suxeita a lei de subvencións, se chegou a dar algún conflicto en sede judicial, sí que hai esa... Segue tendo que irse á xurisdicción civil. Porque, repito, ese é un dos problemas que puxemos xa de manifesto no seu momento, co artigo do ámbito de aplicación da Lei 39, porque non se modificou a Lei da xurisdicción civil. Por lo tanto, non se pode residenciar na xurisdicción contencioso administrativa. E isto é un problema. É un problema porque estamos realmente exixindo a unhas entidades que están suxeitas a un procedimento administrativo, sin embargo, que se residencien na xurisdicción civil. Moitas veces existe un descoñecemento importante da materia subvencional ou da actuación da administración pública no ámbito xurisdiccional civil. Sociedades mercantís e fundacións. Vale? As demais están suxeitas a dereito público. Por lo tanto, si se residencia na xurisdicción contenciosa. Ben, imos a falar agora dunha figura que si se está utilizando moitísimo, cada vez máis, no ámbito do sector público, que é a actividade administrativa de patrocinio. O patrocinio publicitario, en concreto. De acordo? Entonces, que é isto da figura do patrocinio publicitario? Bueno, cando existen situacións de crise económica, pois como a que existiu pois nos anos 2011, 2012, ou incluso neste momento, neste intre, non nos podemos engañar. A xente non lle gusta ver que se conceden subvencións a sectores como o deportivo, como o cultural e mesmo como o científico. Queda moito mellor que se fale de conceder inversións ou de facer inversións. Vou invertir en ciencia, vou invertir en cultura. Queda moito mellor. E o patrocinio está pensado precisamente como unha inversión. O patrocinio non é nin ten nada que ver en realidade coa subvención. Ímolo comprender enseguida. O patrocinio ten por obxecto non a realización dunha actividade nin a satisfacción dun interese público. O patrocinio ten como único fundamento publicitar a imaxe do patrocinador. De acordo? O primeiro que temos que decir é que, a diferencia da subvención, o patrocinio é un contrato. E é un contrato atípico, porque solamente ten unha regulación, un artigo que o regula, que é o artigo 24 da Lei 34/88 xeral de publicidade. E ali nos dice que aquel contrato no que o patrocinado, a cambio dunha aportación económica, comprométese co gallo da realización dunha actividade a promocionar a imaxe do patrocinador. Por lo tanto, os cartos que dá o patrocinador son exclusivamente para publicitar a súa imaxe. Esa é a primeira diferencia que temos ca subvención. A subvención non tiña unha contraprestación. Eu dabache os cartos exclusivamente para que ti realices a actividade. Tens que realizala, é unha condición, pero non teño unha contraprestación. No patrocinio, os intereses son contrapostos. Eu, como patrocinador, dou os cartos, pero o patrocinador ten que publicitar a miña imaxe. E a actividade a mí interésame como medio, non como fin. É o medio para publicitar a miña imaxe. De acordo? Isto é importante porque o patrocinio, aparte de ser un contrato atípico, cando é celebrado por o sector público, por a administración pública, por as entidades do sector público, ten a consideración de contrato privado tamén. E non podemos confundir o contrato de patrocinio co contrato de servizos. O contrato de servizos só se pode realizar con aquelas entidades que teñen o seu obxecto social a publicidade. Por exemplo, con axencias de publicidade. O patrocinio publicitario, sin embargo, pode realizarlo con calquera persoa,
física ou xurídica que realice unha actividade que permita publicitar a miña imaxe. De acordo? Por iso é tan importante que, se queremos publicitar a imaxe, é moi importante a relevancia mediática do evento que se quera patrocinar. Vamos poñer un exemplo. Imaginemos pois a Fundación Deporte Galego. Vale? A Fundación Deporte Galego di agora mesmo quero patrocinar pois, un campeonato de xadrez que se vai a celebrar nun instituto de Ourense. E vou dar 80.000 euros. E quero que patrocinen a miña imaxe. E quero que o fagan pois, poñendo pois, un cartel no campeonato que diga Fundación Deporte Galego. Ou que un dos premios que se otorguen se chame Fundación Deporte Galego. Pensades que isto é un contrato de patrocinio? Queredes que en un instituto de Ourense un campeonato de xadrez que se celebre tenga cobertura mediática suficiente, se non se exixe nada máis, para que estemos a falar dun patrocinio publicitario? Non. Sin embargo, se estamos a falar de que o que se patrocina é pois, un campeonato hípico, que está pois, un campeonato de xadrez que está dentro do circuito internacional, que vai estar coberto por prensa, que vai estar pois, retransmitido en televisión, aínda que sexa solamente nese ámbito do deporte do xadrez, pois efectivamente aí tal vez podemos falar de un patrocinio publicitario. Por iso no contrato de patrocinio vamos a pedir sempre dúas cousas. Primeiro, que se justifique o retorno mediático que se vai a obter coa realización dese patrocinio publicitario. En segundo lugar, vamos a pedir que se pague só exclusivamente por publicidade. Vale? Eso sería o que sería propiamente un patrocinio publicitario puro. Precisamente porque normalmente se celebra con aquel que organiza a actividade, soe ser un negociado por exclusividade. Vale? Porque o fago con quen ten os dereitos para a realización en exclusiva dese evento. Quere isto dicir que o patrocinio non se pode sacar a concurrencia pública? Sí. Si non sei que evento quero patrocinar, e quero patrocinar eventos co gallo, por exemplo, pois, para promocionar o Xacobeo. Quero promocionar o Xacobeo 2021-2022, pois podo sacar un concurso público para que se presenten aqueles que vayan a organizar eventos e me presenten aqueles que van a ter, que repercusión mediática van a ter e eu escollelos. Pero o habitual é que se xa un negociado por exclusividade. Vale? Por qué? Bueno, pois podemos patrocinar, pois imaginade, a Volta Ciclista. Con quen o teño que facer? Co organizador da Volta Ciclista. De acordo? A Volvan Ocean Race, que tamén se patrocinaba, con quen o fago? Con quen é o organizador. De acordo? Pero é un contrato. De acordo? A diferencia da subvención. Na subvención non teño contraprestación no patrocinio así. E na práctica a diferencia, como vedes, non é tan fácil. E non é fácil porque tamén a publicidade que podemos exixir na subvención, se vamos ao regulamento da lei de subvencións, é moi amplia. Non é solamente a inclusión do logo, senón que podo pedir invitacións, cartéis, etc. Por lo tanto, a diferencia é ver a intención e ver que é polo que se paga e, sobre todo, ver a relevancia mediática do evento. Quere isto dicir que somente podo patrocinar eventos que xa estén realizados? Imos poñer exemplo, o Son do Camiño. A primeira edición, eu non informei a primeira edición. Pero se teño que, si as seguintes. Nas seguintes xa tiñamos un retorno mediático acreditado de varios millóns de euros. Pero que acontece coa primeira? Non podíamos patrocinala? Pois sí, podemos patrocinala sempre e cando o organizador, ou se nos presente, digamos, un estudio económico completo de cal vai ser o retorno mediático, se establecen unhas obligacións importantes de que vai haber prensa, onde se vai a facer esa publicidade, como vai a ser a cobertura mediática do evento, explícome. Entonces, no patrocinio publicitario temos que mirar todas estas cuestións. É moi importante a xustificación do retorno mediático e o máis importante que existe no patrocinio publicitario. Ben, hai unha cuestión que me gustaría sinalar do patrocinio publicitario que en algunha ocasión a tienen preguntado. A Lei de Subvencións, na disposición adicional cuarta, establece que a actividade de patrocinio se rexirá por a súa legislación específica e supletoriamente por o disposto nesta lei. Esta disposición adicional cuarta da Lei de Subvencións foi obxecto de análise por un informe da Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia. Existe un informe da Asesoría Xurídica Xeral co gallo desta disposición adicional. Ese informe emitiuse a petición da que agora vos está falando. Nese momento, cando xurde a Lei de Subvencións de Galicia, éramos a Consellería de Cultura e Deporte e nos teñamos moitísimos patrocinios publicitarios. Acabo de mencionarnos algúns deles, a Volvo, a Volta Ciclista, algúns patrocinios máis.
a casas novas, etc. Si a disposición adicional cuarta da Lei de Subvencións se referise ao contrato de patrocinio publicitario que acabamos de ver, desde o meu punto de vista sería contraria a outra normativa estatal que é a Lei de Contratos do Sector Público. Porque a Lei de Contratos do Sector Público que nos dice que é un contrato privado, pero a preparación e a adjudicación ten que ir por Lei de Contratos. Por lo tanto, non por Lei de Subvencións. Nese informe da Dirección Xeral de Asesoría Xurídica, para que a nosa Lei de Subvencións non se entendese que afectaba ou que se estaba afectando a Lei de Contratos do Sector Público, que a invalidaría, entendeuse que realmente o que se está referindo a esa disposición adicional cuarta son aos patrocinios que non teñen naturaleza publicitaria. E diredes vosotros, que é iso do patrocinio que non ten naturaleza publicitaria? Pois é outra figura que imos ver agora, son os chamados investimentos ou inversións inmateriais. Os investimentos ou inversións inmateriais rexiránse pola normativa específica, non a hai, supletoriamente pola Lei de Subvencións. De acordo? Iso é o que dice ese informe da Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia. Ben, o patrocinio, a parte do patrocinio, convén facer referencia a outro contrato que si aparece regulado na Lei Xeral de Publicidade, tamén, que é o contrato de difusión publicitaria. Por qué? Porque tamén se utiliza por parte das administracións públicas en numerosas ocasións. O contrato de difusión publicitaria diferenciase do patrocinio en que existe un medio de comunicación. É dicir, a publicidade faise nun medio de comunicación. Por exemplo, unha televisión. Pero a presencia dun medio de comunicación non serve para diferenciar o patrocinio do contrato de difusión publicitaria. Casi todos os autores piden unha cousa máis, a maiores, que se paguen tarifas preestablecidas. Por exemplo, se nós queremos patrocinar, imaginade, unha sección dentro do telexornal, por exemplo, da Galega, imaginemos, pois, unha sección do telexornal que vai a falar da cultura en Galicia, vale? Ou do que se vai a facer ou da oferta cultural galega na fin de semana. Pois, efectivamente, eu podo celebrar un contrato de patrocinio coa Televisión de Galicia, no que, bueno, pois, me vai a facer publicidade da cultura galega nesa sección. Por exemplo, pois, non sei, promocionando pois, a Axencia Galega das Industrias Culturais. Vale? O inicio da sección, que fará a cultura galega, pois pose un carteliño que di a Axencia Galega das Industrias Culturais promovendo a cultura galega, por exemplo. E outra ao final da sección. Estou promocionando a imaxe da Axencia e, por ende, das industrias culturais. É un contrato de patrocinio, se é un negocio, según autores como, por exemplo, la Bordea, se é un negocio o precio. Se a mí me vai a cobrar a Televisión de Galicia o mesmo que lle cobraría a calquera anunciante, entonces son tarifas preestablecidas e estaré en presencia dun contrato de difusión publicitaria. De acordo? Entonces, a diferencia ven máis que na presencia do medio de comunicación que ten que darse para que falemos de difusión publicitaria no cobro de tarifas preestablecidas. De acordo? Ben, avanzamos. Os patrocinios non publicitarios ou inversións inmateriais. Que é isto? Pois eu atrevo a decir que é unha das figuras máis utilizadas na práctica no ámbito da administración autonómica. Por que temos as inversións inmateriais? Bueno, pois as inversións inmateriais hai que coñecer a súa historia. Se ordenará polo ano 2006, cando a Dirección Xeral de Orzamentos do Estado comeza a decir que é posible pois, o establecemento de fomento cultural no capítulo 6 dos orzamentos, é dicir, nun capítulo que era de inversións, cando as subvencións normalmente van no capítulo 4, no capítulo 7, en función de se son correntes ou de capital. As inversións inmateriais caracterízanse porque van nunha partida orzamentaria que é a 6,40. É unha inversión. Por que non é, en que se diferencian, digamos, as inversións inmateriais da subvención? Bueno, as inversións inmateriais son unha figura a medio camiño entre unha subvención e un contrato. Decimos que non son subvencións porque así o di o regulamento da Lei Estatal de Subvencións, aprobado por Real Decreto 887/2006, como o propio regulamento da Lei Galega de Subvencións do ano 2000. Ben, o que din é que naqueles supostos nos que o resultado da actividade subvencionada non sexa da titularidade exclusiva do suxeito pasivo, non minto, din que cando o resultado sexa da titularidade exclusiva do beneficiario da axuda, estamos en presencia dunha subvención. Ergo, cando non sexa de titularidade exclusiva, non estamos en presencia dunha subvención. Por lo tanto, cando os resultados de actividade subvencionada son de titularidade e uso común,
Por lo tanto, non só do beneficiario, sino que son compartidos, estamos en presencia da figura das inversións inmateriais. Vale? Por que se utilizan as inversións inmateriais? A veces para encubrir subvencións e a inversa, fundamentalmente por unha inadecuada orzamentación. Se orzamentásemos ben, pois non teríamos que encubrir subvencións a través de inversións inmateriais nin a inversa. O que nos interesa a nós é falar de que existen inversións inmateriais que son inversións inmateriais de verdade e que non están encubrindo nada. Entón, temos que ver cales son os requisitos que teñen que ter esas inversións inmateriais. Bueno, sí. Cando, por exemplo, cando o resultado da actividade establece unha cesión de dereitos patrimoniais de propiedade intelectual a favor do órgano concedente da subvención ou... Eso é unha inversión inmaterial. Non é unha subvención. Non. Vamos poñer un exemplo práctico. Imaginemos que a Consellería de Cultura pois lle dá unha subvención ao Consello da Cultura Galega para facer unha investigación sobre pois o patrimonio cultural galego pois na Argentina. Vale? Fai a investigación, o titular desa investigación é o Consello da Cultura Galega. Sin embargo, se o fai a través dun capítulo 640, os resultados desa investigación, e os resultados da investigación e a propia investigación, son de titularidade e uso común. Vale? Pero, ademais, veremos ahora que máis características ten que haber. Vale? É dicir, que se perdería para o Consello da Cultura Galega a titularidade exclusiva desa investigación. Por iso é importante tamén que o sector cultural saiba isto. Porque hai xente que di, bueno, pues, se non tienes dinero, pues sí, hacemos un convenio de inversión inmaterial. Pero que iso ten unha serie de consecuencias. E a consecuencia é que te ibas a perder a titularidade dos resultados. Bueno, non as perdes, vas ter que compartilo. De acordo? Entón, isto é importante. A inversión inmaterial, para ser inmaterial, supón, ademais, a adquisición dun activo inmaterial para a comunidade autónoma. É dicir, a Administración Pública métese como coorganizadora desa actividade, e como cofinanciadora a veces, ou financiadora exclusiva desa actividade, porque comporta a adquisición dun activo inmaterial para a comunidade autónoma. Ben, as inversións inmateriais diferencianse, por lo tanto, da subvención en que hai unha contraprestación, verdade? Porque eu obteño a titularidade e uso dos resultados. Vale? E diferencianse do contrato en que no contrato hai intereses contrapostos. Nas inversións inmateriais non hai intereses contrapostos. Vale? Vexo que está descopiando, non vos preocupedes porque lle vou a deixar a ponencia ao Consello da Cultura Galega e pode facervolo a chegar, se queredes, non teño ningún inconveniente. Entonces, diferencias do contrato en que no contrato hai intereses contrapostos. Nas inversións inmateriais non hai intereses contrapostos. Imaginemos esa investigación sobre o patrimonio cultural galego na Argentina. É interesante para o Consello da Cultura Galega e tamén o é para a Consellería. Non temos un interés contraposto. Vale? Entonces, diferencianse niso e diferencianse noutra cousa. Nas inversións inmateriais non pode haber lucro, non pode haber ganancia. É dicir, vai haber financiamento, a veces cofinanciamento, poden as dúas partes poñer cartos. Nesa investigación de que falábamos, pode poñer, por exemplo, 100.000 euros o Consello da Cultura Galega e 100.000 euros a Consellería. Ou pode pagarlo só a Consellería. Pero o importante é que soamente vamos a pagar hasta o custo de realización da actividade. Non pode haber ningún tipo de beneficio nin de lucro. Pero non somente no momento da celebración do convenio de colaboración, porque as inversións inmateriais van a tramitar como convenio de colaboración, senón incluso a posteriori, de modo tal que é importante que se determine nese convenio que se despois se vai a usar esos resultados derivados de esa inversión inmaterial por algunha das partes, farase co consentimento da outra e sempre de xeito gratuito. Por que? Porque senón deixaría de ser unha inversión inmaterial. Estaríamos obtendo lucro. De acordo? Seguídesme. Ben. Como esa figura que está así a medio camiño entre o que sería un contrato e o que sería unha subvención, e nós temos moitísimo medo de que nos engañen e nos queran encubrir unha axuda ou nos queran encubrir unha subvención, hai varias cousas que vamos a pedir nese convenio de colaboración. A parte de que conste a adquisición do activo inmaterial, vale? A parte de que conste pois, que non vai haber lucro, vamos a pedir que se xustifique, porque se fora un contrato sería un negociado por exclusividade, porque estou facendo neste caso con o Consello da Cultura Galega, por que se fai co Consello da Cultura Galega e non se fai con ninguén máis?
E se fora unha axuda, sería unha axuda de concesión directa, que veremos despois. Por lo tanto, hai que justificar por que se fai co Consello da Cultura Galega e non se fai con ninguén máis. Por lo tanto, vamos a pedir que se justifique a dificultade de promover a concorrencia. E que facemos con isto? Bueno, pois mire, se despois resulta que nos están colando unha auténtica subvención ou un auténtico contrato, o máximo que me pode dicir o órgano judicial é que teño un incumplimento formal. Pero eu estou cumplindo coa normativa contractual e coa normativa de subvencións ao mesmo tempo. De acordo? Non faría uns pregos e un contrato, pero estou justificando un procedimento negociado por exclusividade, porque fago o contrato exclusivamente con ese suxeito. E normalmente falamos nestes convenios, sempre poñemos no réxime xurídico a aplicación supletoria da Lei de Subvencións, que é o que dice a propia Lei de Subvencións de Galicia nesa disposición adicional cuarta, e en moitísimas ocasións os principios da Lei de Contratos do sector público. De acordo? Esa é a razón, porque é unha figura a medio camiño entre un contrato e unha subvención. Vamos a poñer un exemplo práctico, vale? Para que vexades pois, como é moi importante estar atento nesta figura, porque está aí un pouco a medio camiño, non? Imaginemos que, de repente, pois, nós temos que facer, pois, non sei, subvencionar pois, a actuación de un grupo de folk galego que vai participar nun festival internacional de música folk. Pero non temos cartos, nin no capítulo 4, nin no capítulo 7, que sería o normal. Pois eu subvenciono este porque foi o que tivo, pois, o que foi premiado e que vai participar neste festival de folk internacional. Non teño cartos no 4 no 7, teño no 6. Entonces, vou facer unha inversión inmaterial. Que tería que facer? Que se vos ocorre? Que pensades que se podía facer nese convenio de colaboración? Como fago? Pois podo facelo con ese grupo musical, pois unha asociación, pode ser un grupo de persoas, porque as subvencións non teñen por que facerse un convenio. Bueno, pois fago eu co grupo musical ou co seu representante, que teña os seus dereitos, e digo que co gallo da esa actuación que se vai a desenvolver nese festival de música folk, vaise promocionar, pois vaise facer unha campaña de promoción, por exemplo, do Xacobeo 2021-2022, e que durante a actuación dese grupo, pois nese Festival Internacional de Música Folk, vamos a proyectar imaxes, vale, que sean, pois, do patrimonio cultural galego ou imaxes turísticas galegas. Hai un activo en materia para a comunidade autónoma? Sí. E vamos a decir que os resultados desa actividade imos compartilos, porque vamos a gravar, ademais, un CD que será, pois, de promoción e difusión do que sería esa actuación. Convertimos unha subvención con moi pouca cousa máis nunha auténtica inversión inmaterial, pero isto ten unha consecuencia para o grupo musical. E é que eu non llevo a pagar nada máis que hasta o custo de realización dos gastos que teña. É que non vai a poder ter ningún tipo de lucro nin de beneficio industrial. De acordo? E non vai a poder despois utilizar, por exemplo, este CD que se grave, pois para unha venta, porque será, en todo caso, promocional. Seguidesme. Entón, fixades como con moi poucos elementos é moi fácil convertir unha axuda nunha inversión inmaterial e a inversa. Por iso temos que asegurarnos que a inversión inmaterial teña todo o que ten, obviamente, que ter. Vale? Para que sexa tal. E para que, se efectivamente pois se nos acusa de que estamos facendo unha subvención, estamos facendo un contrato, estemos ante un incumplimento que poida ser meramente formal. Pero as inversións inmateriais son legais. O que temos que asegurarnos é que cumplen cos requisitos que teñen que ter para ser admisibles. Formalízase sempre a través dun convenio de colaboración. Dime. Pois igual que con las subvenciones de concesión directa. En este caso, en el ejemplo que he puesto, pues porque é un festival de cine, un festival de música folk de carácter internacional, e foron premiados coa participación, e seguramente será o único grupo galego que fose premiado para participar nese festival. Bueno, é unha invención miña, non se me ocorre, foi un exemplo. Xa veremos despois cando falemos da justificación das subvencións de concesión directa. O feito de ser o único que participe porque foi premiado para participar, sí pode justificar a dificultade de promover a concorrenza. Que ti me fales do carácter único dunha exposición, por exemplo, se non justifica a dificultade de promover a concorrenza. Vale? Por qué? Porque todas as exposicións son únicas. Es que é unha obra, estou moi habitual que vexamos, é unha obra única.
todas as obras artísticas son únicas, todas as exposicións son únicas, todas as pezas teatrais son únicas. Hai que buscar algo máis que faga que dificulte, que impida, non, porque eu quería lei que dificulte promover a concorrenza. Nese caso, para facelo con ese grupo musical, no exemplo que poñía, foi premiado para participar nese festival internacional. Senón sería, pois, prácticamente imposible facelo. De acordo? Ben, non sei como vou de tempo, bueno, vou ben. O mecenado, que é isto do mecenado? A ver, o mecenado temos que diferenciar de dúas figuras, da subvención e do patrocinio. O mecenado está regulado en dúas normas, a Lei 49/2002, de 23 de decembro, e o Real Decreto 1270/2003, que regulan, como sabemos, o réxime fiscal das entidades que non teñen fins lucrativos e os incentivos fiscais ao mecenado. Ben, o nome de mecenas, isto é moi bonito, vendo un señor que se chamaba Cayo Clinio Mecenas e que era asesor, porque somos así, de Augusto, pero que ademais era moi protector dos artistas. De aí ven o nome de mecenas, de que o mecenas é un protector dun artista, pero ele era un asesor do emperador Augusto. Ben, o que establece a lei de mecenado é un réxime especial de tributación para aquelas entidades que sexan entidades que non teñen fins lucrativos e que veñen definidas no artigo 3 da propia lei, entre elas moitas das que teñen finalidades de carácter cultural. Ese réxime fiscal non se aplica directamente, isto quero que quede claro, non se lle aplica directamente ás entidades por o feito de ser entidades que sexan sin fins lucrativos, senón que teñen que optar por a aplicación deste réximen e presentar a correspondente memoria xustificativa. É dicir, eles teñen que ser os que opten por a aplicación deste réximen fiscal. Non se les aplica de xeito directo. O que vai a supoñer? Pois é que, por exemplo, no imposto de sociedades se les vai aplicar un tipo impositivo do 10% frente ao 25 ou 30% habitual. Teñen tamén tipos impositivos máis laxos no imposto sobre bens inmobles, sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana e sobre, por exemplo, o imposto de actividades económicas. No IRPF, pois, fixadevos, as deduccións poden chegar hasta o 80% do valor da doazón nos primeiros 150 euros e 30% no resto das doazóns que se den. Ou a un 40% se esta se realiza por terceira vez. No caso do imposto de sociedades, do 35%, 40% a partir do terceiro ano. E logo, a propia lei, as leis de orzamento, recogen o que se chama mecenado prioritario, ou incentivado, que é o que se refire a actividades que se recollen expresamente nas leis de orzamentos e que prevese a mellora en 5 puntos porcentuais deste tipo de deduccións. Vale? Entonces, a queñes se poden facer as donacións do mecenado? Primeiro, e isto é moi importante, as donacións no mecenado non se poden condicionar, son irrevocables, puras e simples. Imaginemos, por exemplo, esas donacións que se poden facer ás entidades que tedes aí, entidades sin fins lucrativos, administracións públicas de base territorial, organismos autónomos do Estado e das comunidades autónomas e das entidades locais, universidades públicas, o Instituto Cervantes, o Instituto Ramón Llull, e institutos, bueno, ou entes das comunidades autónomas que teñan a mesma finalidade e organismos públicos de investigación dependentes do Estado. Que acontece con esas doacións? Imaginemos que hai alguén que quere dar por lei de mecenado, pois que quere optar aos incentivos fiscais que se prevén para o Xacobeo, por ser precisamente mecenas do Xacobeo 2021-2022. E di, bueno, yo te doy el dinero, pero resulta que soy la única empresa con este objeto social que te va a dar ese dinero. Imaginemos pues, unha empresa vinícola, por exemplo. Non poderíamos admitir esa donación, porque a donación ten que ser pura e simple. Primeiro que non poderíamos facelo, porque, oiga, mire, que o Camiño de Santiago e o Xacobeo non é exclusivo da Comunidade Autónoma de Galicia. Existe en toda España. E o feito de que usted a mí me dé a donación non quere decir que non pode haber outra empresa vinícola que lla dé pois, outra comunidade autónoma. Polo tanto, bueno, pois non vai a ser admisible isto, pero que ademais non podíamos admitirlo nunca porque teñen que ser puras e simples, non sometidas a ningunha condición, salvo, hai unha única condición, que é facer pública a doazón. É dicir, el ten que aparecer como, pois, efectivamente, un patrocinador, entre comillas, é dicir, que un mecenas do que sería o Xacobeo 2021-2022. Seguídesme, pero a donación ten que ser pura e simple. Vale? Ben, cal é a diferencia do patrocinio? Pois o mecenado estará sempre ligado a un interese xeral. Xa decíamos antes que no patrocinio non hai interese xeral ningún. Hai o interese exclusivamente do patrocinador que quere patrocinarse. Vale?
A fiscalidade das dúas figuras é diferente. O patrocinio é unha prestación suxeita á fiscalidade xeral, tendendo ao que sería a fiscalidade propia dun servizo. E o mecenado ten unha fiscalidade, como vemos, especial. Faise a entidades sin ánimo de lucro cuyos fins están vinculados de xeito duradeiro a fins de interese xeral. Non acontece isto co patrocinio, que se fai con entidades que fan eventos que teñen proyección mediática, pero que non teñen por que estar pensados para fins de interese xeral. De acordo? E máis, moitas delas teñen un carácter marcadamente comercial. Vale? Hai varias formas de mecenado, e unha delas veremos que xera máis dúbidas, que son os chamados convenios, os convenios de mecenado. Non? Cal é a diferencia coa subvención? Son iguais por o feito de que non hai contraprestación do beneficiario, con matices pola publicidade que ten a doazón, pero difire no feito de que polo mecenado vai optar a un réxime fiscal que está previsto na súa normativa, fiscalidade que non ten a subvención. A subvención considérase rendemento patrimonial e, polo tanto, tributa. Vale? Polo tanto, no mecenado ten unhas exencións fiscais que non ten, pois, obviamente, a subvención. Bueno, estes convenios de colaboración empresarial en actividades de interese xeral que regula o artigo 25 da Lei 49, pois son aqueles convenios polo que hai as entidades que son beneficiarias a cambio dunha axuda económica, que pode ser tanto en cartos como en especie, outra cousa que o diferencia das subvencións, para realizar actividades que efectúen en cumprimento do obxecto ou finalidade específica da entidade, comprométense a difundir por calquera medio a participación do colaborador en esa actividade. Era o que falábamos antes, por exemplo, do Xacobeo. No convenio debese especificar o proxecto concreto para o que se entrega a axuda da entidade. En canto ás vantaxes fiscais que reciben as empresas que prestan esta colaboración, pois as cantidades satisfeitas van a ser sempre gastos deducibles. Vale? Entonces, son os chamados convenios de colaboración empresarial a actividades de interese xeral. Unha das cuestións que nos preguntan moitísimas veces é o tema do crowdfunding. Si pode ser, si aqueles que realizan este tipo de actuacións, de actividades, que fomentan ou que dan doazóns, poden acollerse á lei de mecenado. Ben, isto xa foi respondido pola Dirección Xeral de Tributos do Estado, no sentido de que sí, cando cumplan os requisitos que existe a lei de mecenado. É dicir, tratarse dunha achega a entidade que realiza actividades de interese xeral, por exemplo, que sexa unha entidade sen fins lucrativos, a forma xurídica da entidade de crowdfunding, que ten que ter algunha das que pode ser beneficiaria das doazóns que acabamos de ver, é dicir, que sexa unha entidade sen fins lucrativos, unha administración territorial, organismo autónomo, organismo de investigación ou de promoción da lingua, e a doazón ten que ser pura e simple, sin contraprestación. Vale? Por exemplo, se eu compro un libro vía crowdfunding, aí eso non pode ser mecenado. Sin embargo, se eu fago un acto como visitar varias veces unha páxina web, eso sí pode, non hai contraprestación, vale? E sí que podía entrar dentro desos incentivos fiscais. Bueno, e xa, vou ben de tempo, o tema das últimas figuras que temos que diferenciar, os premios e as bolsas. Decíamos antes, ao principio, cando falábamos da actividade administrativa de fomento, que dentro da actividade administrativa de fomento positiva estaba a honorífica, que era a concesión de méritos ou de distincións. Pero os premios dos que vamos a falar agora non son esos, non son os premios honoríficos, son aqueles premios que son auténticas subvencións e cuyo réxime xurídico é o mesmo que da subvención. Son os premios que son de solicitude voluntaria por parte do beneficiario da axuda. Poñamos un exemplo, os premios da cultura galega. Os premios da cultura galega son unha actividade administrativa de fomento honorífica, porque quen vai a recibir o premio non se presenta a sí mismo, non se pode presentar como candidato. Sen embargo, por exemplo, os premios Elías Baliño, que se dan ás asociacións de amigos do Camiño, como as propias asociacións se poden presentar, son auténticas subvencións. Réxese polo disposto na lei de subvencións. Así que o que temos que ver é se o candidato ao premio pode presentar a solicitude ou non pode presentar a solicitude. Se se pode presentar a sí mismo, estamos ante auténticas subvencións. Vale? No caso contrario, estaremos ante unha actividade honorífica. E que pasa coas bolsas? Bueno, pois, algo parecido. Hai dous tipos de bolsas que debemos diferenciar. As bolsas que si son auténticas axudas, que son as bolsas para completar formación, e logo están as bolsas que se rexen por o estatuto do becario investigador. As bolsas que se rexen por o estatuto do becario investigador e que teñen por obxecto
traballos predoctorais e que levan a contratación predoctoral por a participación en proxectos de investigación que están inscritos como tales nos diferentes ministerios, résese polo Estatuto de Becario Investigador e non son subvencións. As demais son auténticas subvencións. Vale? Por iso é moi importante tamén que no réxime xurídico de tratamento da figura das bolsas quede claro que non estamos en presencia dun contrato de naturaleza laboral, que é unha axuda á formación. E que é unha axuda que ten un valor económico. Vale? Por lo tanto, isto é importante que digamos. Sí, dime. Por exemplo, no caso dos premios literarios, Sí. se o premio que convoca unha administración pública, unha entidade local, un concello, recolle a aportación dunha dotación económica en concepto de anticipo de dereitos de autor dunha futura edición que se compromete co premio, que pasa habitualmente. O premio consiste na publicación dunha editorial privada e concédese como dotación do premio unha cantidade en concepto de anticipo. Eso non é, xa non é un premio. É unha axuda. É unha axuda, porque solicítase. Por lo tanto, iso é unha axuda. Vale? Se, polo contrario, estamos a falar de alguén que non se presenta, senón que se reconoce pois, directamente esa distinción, bueno, pois entonces estamos ante algo honorífico. Sempre que haxa unha solicitude para participar por parte de quen pode ser o beneficiario, non que o propoña un terceiro. Vale? Porque se o propuxese un terceiro, por exemplo, no exemplo que ti me pos, que pode ser que o premio sea a edición da obra, o propón un terceiro, pois non poderíamos a falar propiamente dunha axuda, pero claro, aí vería outro problema. Como o terceiro se compromete a que se vai a poder publicar eso, porque necesitas a autorización do autor. Explícome. Entonces, o que temos que ver é se parten da vontade de quen vai a ser o beneficiario dese premio ou non. Se parten da súa vontade, estamos en presencia dunha subvención. Se parten, sin embargo, de algo que é puramente meritorio que se lle recoñece sin máis, entonces estamos en presencia de auténticos premios. Non máis, vale? E a última das figuras que temos son as transferencias de financiamento. Esta figura das transferencias de financiamento que están reguladas en todas as leis de orzamento, pois o que permiten é que diferenciemos entre as transferencias correntes e as transferencias de capital. Ben, as transferencias de financiamento son aqueles supostos nos que financiamos de xeito indiferenciado a totalidade ou parte da actuación dunha entidade. E por que non son subvencións? Que decíamos da subvención? A subvención viña do latín subvenire, porque estaba vinculada ou afectada a algo. Nas transferencias de financiamento danse sen que exista esa afectación. Financio de xeito indiferenciado todo ou parte da súa actuación. De acordo? Por exemplo, pois financio todos os gastos de persoal dunha entidade. Ou financio todos os gastos de funcionamento dunha entidade. Pero dentro deso hai moitos gastos que son distintos entre sí. Vale? E isto na práctica non é tan fácil, sobre todo cando se trata de entidades que temos dúbidas de se poden ser dependentes ou non poden ser dependentes. Vale? Porque unha das cuestións que é importante que traigamos a colación é que o sector público autonómico, sobre todo cando estamos a falar, por exemplo, de fundacións, é variable. Por que digo que é variable? Porque para que unha fundación sexa do sector público autonómico, se vamos a lo FASGA, ten que darse algunha das tres características seguintes. Que no momento da súa constitución a aportación da Xunta fose mayoritaria, que teñamos un control mayoritario sobre os seus órganos de goberno, ou ben que, estando presentes neses órganos de goberno, se financen mayoritariamente nun exercicio orzamentario, nos exercicios orzamentarios, por parte da Administración autonómica. De modo tal que pode ter unha fundación que un ano sexa do sector público, porque se financia maioritariamente con fondos da Comunidade Autónoma de Galicia, que está, además, no seu, por exemplo, imaginades, a Xunta de Galicia está no seu patronato, vale? Financiase un ano maioritariamente con capital público da Comunidade Autónoma e o ano seguinte non. É o que se chama un concepto variable do sector público, o que xa se pronunciou, ademais, a Unión Europea nunha sentencia bastante coñecida, que é a sentencia Cambridge, é o que ven a dicir a Unión Europea que temos que atender o ano do exercicio económico non que se fai precisamente esa aportación económica, vale? Para saber se é do sector público ou non é do sector público. Ben, hai máis figuras que plantexan problemas, por exemplo, as Reais Academias, cuya naturaleza xurídica é moi difícil de encaixar. A Real Academia Galega creouse por un Real Decreto, por exemplo, estatal. As
As administracións corporativas, por exemplo, as cámaras de comercio, os colexios profesionais, son outras que xeran dúbidas cando lles estamos a financiar todo ou parte da súa actividade sobre se serían ou non transferencias de financiamento. Ben, o importante é que as transferencias correntes finanzanse por 12avas partes, mentras que as transferencias de capital pois, vanse marcando non? O ritmo da execución do gasto. Ben, o importante é o control que está sometido, neste caso, por parte da Intervención Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia. Ben, outras figuras. Bueno, decía antes que a Lei de Subvencións Estatal deixa fora do ámbito da aplicación da normativa de subvencións varias figuras xurídicas. Hai que decir que hai países onde moitas destas figuras xurídicas que a Lei de Subvencións Estatal deixa fora, además son preceptos que son básicos, pois noutros países do ámbito comunitario europeo son auténticas subvencións, vale? Pero na nosa normativa están excluídas. Entre elas, tedes aí as prestacións contributivas e non contributivas da Seguridade Social, as pensións asistenciais por ancianidade a favor de españois non residentes en España nos términos establecidos na normativa reguladora. O réxime de prestacións non contributivas do sistema de seguridade social, prestacións asistenciais e subsidios económicos a favor de españois non residentes en España, a favor dos afectados polo virus de inmunodeficiencia humana ou os minusválidos, a prestación a favor dos afectados polo síndrome tóxico, axudas sociais de persoas con homofilia ou outras coagulopatías conxénitas que desenvolvan a hepatitis C, as prestacións derivadas do sistema de clases pasivas do Estado, a prestación recoñecida polo Fondo de Garantía Salarial, os beneficios fiscais e beneficios da cotización á Seguridade Social e o crédito oficial, salvo no suposto que a Administración Pública subvencione ao prestatario a totalidade ou parte dos intereses ou outra contraprestación da operación de crédito, por exemplo, os gastos notariais, os gastos rexistrais desa operación de crédito. A razón de por que exclúe este, pois é o carácter afectado que en España ten a subvención, vale? Frente a outros países da nosa contorna europea que teñen figuras que, bueno, pois, son similares a estas e que así a levan por a normativa subvencional e que, ademais, a subvención supón un réxime fiscal máis laxo. No caso español, as subvencións tributan, e tributan como rendimentos patrimoniais. Vale? Por lo tanto, pois, cando non se dá esa tributación ou existen estes réximes fiscais, quedan excluídas do ámbito de aplicación da lei de subvencións. Vale? Bueno, son xusto menos cuarto, temos que descansar 15 minutiños, escasos, solamente hasta as 6, vale? E as 6 volvemos a vernos para falar da segunda parte, para despois iniciar a continuación o debate, vale? Sobre estas cuestións. Bueno, 15 minutiños, nada máis.